axuda. É urxente. Cortouse. Calla a emergencia. Catwoman! A ver, ¿qué pasó? Que os caminos quedan fuera de cobertura. ¿O por qué? Botaronse a dormir non se pode facer sacos de regas. Este paso digo que para de partido. Xa chegou a xuga, que pasou? Cambiamos la cartulina esta para que veas que se Bo, risa de joder. Contra, isto que son quintado. A ver. Pero que le vai aquí? Un morto. Onde está o perigo? Aquí hai que furar. Esto, tía, no te emociones. O que? O perigo está mal. Isto é emerxencia. Intentade istos. Pero ha visto. Ai, emerxencia. Que facedes todos aquí? Isto parece unha festa. Que pasou? Vai mirar quen máis. A ver, cambiamos a dormir e non hai que empezar nestes sacos de regalos. Isto ten pinta de pesar máis. Se non puedes mal, malo ves. Pero tanto pesa. Bueno, eu outro día non tería problema, pero eu non tengo nada. Sí, a ver, todos sabemos que os temas por forzar non deben. Ai, sí, foi para a gata. E é por iso que pode dar como este perro tampouco debe. Pero ti que dices, Dani? Vai feliz para ter un café. Bueno, todos sabemos que as flores son melhores. Entón, se eu non podo, pois tampouco. Iso nada. Nas extensións son as mellores. Está claro que a máis poderosa son eu. Sí, para correr detrás do brazo. Onde vas? Discutir a ver se tengo máis poderes. De sacos? Estes son caros. Venga. Ja, ja, ja. Pero que panda de maricocos. Xa facía tempo que non o pasaba tan ben. Sabotar os camelos dos reis foi unha das miñas mellores ideas. Ajá, yo sabía que tenía que haber alguén no árbol. Serás mandado que os camelos. Outra, que susto. E vos que me dicen? Podes espírito do nadar, e non cambies de tema. Iso, non cambies de tema. Que lle fixeches os camelos? Nada, muller, é que tiñan pinta de cansados e de unhas cantas pastilliñas. Esas que te van a dar. Unhas poquinhas, vale? 6 ou 7 caixas. E por que fixeches esta cousa? Por aburrimento, por rir un pouco, por animar a festa, caramba, que todos sabemos o mesmo. Pois para as túas provas, que son todos enfadados e discutir. Iso foi o mellor, todos eses se discutían a ver quen era o mellor e a tentar empurrar polo saco. Pegueinos no chan, iso non o move nin Superman. Ai non, espera e verás. Que non me un corpo fachendoso. Como non lle fixeches? Tedes poderes. Os espíritos do nadar. Que? O consuelo de los camelos. Coches sí, espera y yo. Quieto parado, todos deberían de recordar quién sois, que me sorprende a mí, debería dar una memoria.
máxica, onde cada un de nós se converterá nunha luz que nos leve a todos cara ao desexo máis grande. Estad atentos.